Bos días, gaélicos días. Dende Mundo Gaélico continuamos a nosa viaxe pola historia do fútbol gaélico. Se no episodio anterior vimos como a Asociación Atlética Gaélica nace entre ilusións, regras novas e tamén conflitos internos, hoxe imos comprobar algo decisivo, que a asociación non se queda nun proxecto frágil, sobrevive. Entre 1888 e 1900 aprende a facelo dun xeito moi concreto, apoiándose na terra, nos clubs e na xente que segue a xogar pase o que pase arriba. Estamos en 1888. A crise política do ano anterior deixou feridas abertas, pero a GAA non desaparece. E non o fai por unha razón moi sinxela. Mentres as direccións discuten, nos povos séguese a xogar. Os clubs locais organizan partidos, xuntan xogadores e manteñen vivo o calendario. A asociación aguanta porque ten raíces. Nese contexto, reaparece unha figura clave, o arcebispo Thomas William Croke. O seu regreso como referencia moral non resolve todos os problemas, pero serve para enviar unha mensaxe importante a todo o país. Isto paga a pena. A GAA segue a ter sentido e segue a ter futuro. Ese mesmo ano, xógase por fin a final do primeiro campeonato All Ireland de fútbol, correspondente a 1887. Ten lugar en abril de 1888, con meses de atraso. A escena é reveladora, un campeonato nacional que existe máis como idea que como engranaxe perfecta. O público chega, os equipos xogan, pero todo vai con atraso, con improvisación e con dificultades prácticas. A ambición é enorme, pero a estrutura aínda non. A partir de aí, durante a década de 1890, algo cambia. Non de golpe, nin sen problemas, pero cambia. Os campeonatos All Ireland de hurling e fútbol comezan a repetirse ano tras ano. Os formatos varían, os calendarios axústanse, pero aparece unha palabra clave: continuidade. Esa continuidade vese ben cando baixamos ao concreto. No hurling, Cork convértese nun dos primeiros grandes referentes do novo sistema. Gaña os títulos All Ireland de 1890 e 1891, apoiándose en clubs fortes e nunha tradición local moi arraigada. En Cork, o hurling non é un experimento recente, é algo previo, xa se xogaba, e agora simplemente xógase baixo un código común. No fútbol, a escena inicial está dominada por Dublín. Ao longo da década, equipos da capital gañan varios campeonatos All Ireland en 1891, 92, 94 e 98. Pero aquí convén de ter un momento relato para entender como funciona realmente a GAA destes anos. Non falamos de seleccións condais como as coñecemos hoxe. Falamos de clubs que representan oficialmente o seu condado. Un exemplo moi claro é o club Young Irelanders, un club urbano ben organizado, que serve de columna vertebral para que Dublín compita e gañe a nivel nacional. O éxito non nace dunha estrutura abstracta, nace dun club concreto cunha identidade clara e cun grupo estable de xogadores. O mesmo ocorre no hurling con Blackrock, en Cork, un club histórico, directamente asociado aos éxitos dese condado a finais do século XIX. Aquí vese con nitidez o modelo da época, o club é todo. É a base do adestramento, da competición e da representación. Sen club non hai condado. Mentres tanto, as regras seguen en construción. Durante toda a década de 1890, nos congresos anuais da GAA, revísanse e axústanse as normas do xogo. Non se trata dunha gran reforma puntual, senón dun traballo constante. Reducir a violencia excesiva, aclarar como se puntúa, facer que o fútbol e o hurling se xoguen de maneira máis parecida dun condado a outro. O xogo afínase partido a partido. Hai tamén algo que non aparece aínda, e que ás veces se imagina antes de tempo. Non existe unha prohibición formal contra os chamados foreign games, xogos estranxeiros, digamos. Esa batalla chegará máis tarde. Nos anos 90 do século XIX, a prioridade é outra: consolidar o propio, facer que funcione e que sexa atractivamente repetível. A expansión da Asociación Atlética Gaélica durante esta década é real, pero desigual. Munster e Leinster convértense nos grandes motores da asociación. Noutros lugares, a presenza é máis feble ou intermitente. Non hai estadios permanentes nin infraestructuras fixas. Os partidos xóganse en campos locais, prados cedidos, espazos que un domingo serven para xogar e o seguinte volven ser terra de labor.
A GAA é aínda unha organización lixeira, sostida máis pola vontade ca polos medios. E con todo, cando remata o século XIX, a transformación é clara. A asociación sobreviviu á súa primeira gran crise, asentou competicións nacionais, afinou as regras e creou unha rede de clubs que sostén o xogo dende abaixo. O fútbol gaélico xa non é só unha herdanza do pasado, é un deporte organizado, con futuro e cunha estrutura que empeza a parecer sólida. E aquí imos deixar este terceiro episodio. No seguinte veremos como o novo século trae consigo retos distintos, máis control, máis identidade e tamén máis tensións. Porque cando un xogo se fai grande, deixa de ser só un xogo. Vémonos nos campos.